traballamos sobre a alta idade media en Galicia, os vikingos, os xograres, trovadores, etc. Ahora imos mostrarvos todo o que traballamos. Os vikingos eran un pobo da rexión de Escandinavia. Escandinavia, e iso onde é? No norte de Europa, Suecia, Noruega e Dinamarca. Ti sabes algo dos vikingos? Sei que eran mariñeiros e exploradores e dábaseles moi ben construir barcos de vela. Eso sei, os seus barcos chamábanse dracar e podían navegar tanto polo río como polo mar. Efectivamente. E ademais, moitos deles estaban adornados con cabezas de serpe. Saquearon moitos pobos de Europa no século IX, entre eles a Coruña, Vigo, Padrón e Santiago. Deixaron moitas persoas feridas e roubaron moitas cousas como de valor de ouro ou de prata. Para defenderse deles fixéronse construcións. Sabes cal é a máis famosa? Si, as torres do oeste de Catoira. E sabedes que todos os anos en agosto se celebra ali o desembarco vikingo en un gran romaría. Tamén se fundaron os mosteiros. Xuntaban moitas terras que despois alquilaban os campesiños cun contrato que se chamou foro. Aquí cerca aínda hai algúns mosteiros, o mosteiro de Sobrado, o de Monfero ou o de Cabeiro. Pero sabes que outra cousa tamén se facía nos mosteiros? Copiar libros. Os monxes que o facían chamábase copistas. Metían moitas horas e tiñan unha caligrafía excelente. Traballaban no escritorium, pero non todo era traballar. Tamén pasaban cousas nas romarías. Ti falas dos xograres, verdade? Os trovadores fan cantigas e os xograres recitan e bailan. Tenemos unha poesía, o xograr. Xograr, que canta cancións por aquí, por alá, por todos os rincóns. Señores, oídes, señores, eu sei bailar, facer malabares e historias contar. Nesta época tamén empezou o Camiño de Santiago e o percorrido dura ata hoxe. Agora xente de todo o mundo ven a Galicia a facer esa ruta.